Tras a asunción de responsabilidades por parte dos novos dirixentes chineses, tras a súa elección en marzo último nas sesións da Asamblea Popular Nacional, asistimos, entre outros, á multiplicación de diferentes xestos na orde internacional cunha importante carga simbólica. Temos, por exemplo, esa admisión co estatuto de observador permanente no Consello Ártico, o ofrecemento do envío de soldados á misión de mantemento de paz en Mali, en África, tamén a visita de Xi Jinping a Rusia, a varios países africanos, a participación no cumio do BRICS, a visita do vicepresidente Li Yuanchao a Argentina e Venezuela, a xira do primeiro ministro Li Keqiang por India, Pakistán, Suíza, Alemania, a próxima visita de Xi Jinping a Estados Unidos, a xira do ministro de Asuntos Exteriores Wang Yi a Tailandia, Indonesia, Singapur, etc., do conselleiro de Asuntos Estratégicos a Mongolia, en fin, todo un ritual de xiras, de encontros, como o celebrado en Beijing de maneira paralela cos representantes de Israel e de Palestina, evidenciando a vocación de China de desempeñar un papel moito máis activo na crise de Oriente Medio, o cal, de alguna maneira, nos ven a revelar, en primeiro lugar, o compromiso das novas autoridades chinas cun impulso á súa acción diplomática, a súa acción exterior, en liña co xa definido en decembro de 2011 no denominado Consenso Xinhua, que aposta por unha diplomacia moito máis activa, moito máis incisiva, e que de alguna maneira poña fin a aquel principio de non encabezar a ola, non portar a bandeira, de exaltación da modestia, que ata agora viu caracterizando a conduta de China nos asuntos internacionais. Podemos agardar, a partir deste momento, unha vontade, ou a precipitación dunha vontade por parte de China máis activa na asunción de responsabilidades globais, e tamén, obviamente, na aposta pola consolidación das bases xeopolíticas e estratégicas e económicas. Nese sentido, podremos dicir que podemos asistir nos próximos anos a un escenario dunha dobre consolidación, que ten un pé no interior e outro pé no exterior. No ámbito interior, con esa transformación do modelo de desenvolvemento que aspira a facer de China xa non a fábrica do mundo, sino tamén unha potencia desenvolvida na vanguarda tecnolóxica, e no ámbito internacional con un país situado no epicentro das grandes tensións, dos grandes problemas, das grandes tendencias internacionais. A clave deste proceso pasa fundamentalmente, por unha banda, por exaltar as converxencias e construir alianzas cada vez máis sólidas, e nese sentido cobrarán protagonismo escenarios como os BRICS ou como a Organización de Cooperación de Shanghai, pero tamén no plano bilateral probablemente recibirán un importante empuxe as relacións con Rusia, as relacións con India, tamén as relacións con Alemania, etc., etc., e, sobre todo, evitar a confrontación con Estados Unidos, que é a asignatura máis importante, máis decisiva para definir o carácter das relacións que se poidan desenvolver no plano bilateral, pero tamén das posibilidades de establecer marcos de cooperación para enfrontar de común acordo os grandes problemas da sociedade internacional contemporánea. Nese sentido, o entendemento entre China e Estados Unidos, a primacía dos escenarios de cooperación fronte á tentación da confrontación, pode ser determinante no inmediato futuro. En calquera caso, estamos ante un salto histórico,
estamos ante unha década clave na que China tratará de ensayar un novo tipo de relación entre as grandes potencias, e para iso intentará diseñar unha folla de ruta que, sobre todo, evite o conflito, e evite o conflito, sobre todo, nas súas zonas máis próximas, no entorno da Asia Meridional e da Asia Oriental, e, ao mesmo tempo, asumindo maiores responsabilidades fronte aos desafíos globais. Polo tanto, en certa medida supón o fin da modestia china tal como a viñamos coñecendo ata agora.